Para os nacionalistas a decisión resulta do máis sorprendente, xa que existen informes da propia Xunta a través de Augas de Galicia que indica que a proba piloto realizada pola firma non dá os parámetros exixidos, carecendo ademais do preceptivo informe de impacto ambiental, un trámite imprescindible segundo eles para recuperar a actividade mineira en Sanfins. Informes da propia Xunta de Galiza polo organismo Augas de Galiza, un mesmo deste ano, de abril deste ano, donde se indica claramente que a proba piloto que se puxo en marcha pola propia empresa non dou os resultados que cumprirían, digamos, cos requisitos exixidos, non cumpre, polo tanto, e así o deu o informe con claridade, os parámetros ambientais exixidos, con uns índices de metais pesados que sobrepasan os índices establecidos, e eso por un lado, e polo outro temos que sumar que non hai estudo de avaliación ambiental. Un estudo de avaliación ambiental que xa a Xefatura Territorial de Política Enerxética no ano 2020 facía constar que era absolutamente imprescindível para retomar a explotación da mina. Dende o BNG non entenden como a Xunta toma esta decisión, que non se adecúa a legalidade ambiental, ademais de ir en contra dos intereses do sector do mar, posible damnificado pola reapertura da actividade mineira. Nos o que nos parece é que a Xunta de Galiza, no caso da mina de Sanfins, hai moito tempo que ven actuando erráticamente e, sobre todo, ven actuando en contra do sector primario desta comarca. Nós temos un sector primario que é o que dá vida realmente económica e socialmente a esta comarca, que é o sector do mar, o sector que traballa na ría de Muros e Noia, e que se ve amenazado por moitos motivos, pero dende logo por un fundamental que é a explotación das minas de Sanfins. Nós non estamos en contra da minería, pero sí estamos en contra desta minería que quere facer esta empresa. Esta empresa o que quere é acabar co futuro da nosa comarca. E o futuro da nosa comarca pasa por salvar a nosa ría. Dende o BNG tamén aludiron ao grave problema medioambiental aínda non resolto, como é o das filtracións das balsas de residuos da propia mina que están abandonadas. Temen que en calquera momento poida producirse unha catástrofe de efectos irreparables.